O Pazo de Goián acolleu a presentación do libro Trovadoras silenciadas, da autora Clara Pino, un poemario que pon en valor a vida e os oficios das mulleres galegas esquecidas pola historia. O libro xira en torno a 16 poemas que dan voz a mulleres anónimas que traballaron duramente en oficios como a lavandeira, a aleitadora ou a mariscadora. A autora Clara Pino reflexiona sobre a vida destas mulleres e a súa importancia na historia da nosa terra. A palabra trovadoras, aquí, que ten que ver coa palabra trova, trovar, ten que ver coa poesía, coa sensibilidade, é dicir, que ten de poético, pois, ir a lavar o río, que ten de poético traballar facendo cigarros durante moitísimas horas. Bueno, pois, Clara converte todos estes oficios tan duros en unha obra exquisitamente poética. Durante a súa intervención, a autora explicou os detalles da obra e como a poesía se converte nun vínculo para ensalzar esas vidas silenciadas. Así mesmo, tamén falou da riqueza lingüística de Galicia e como a súa obra pon en valor as nomenclaturas e termos locais. Un día fago reflexión saindo e digo, pásame todo o día falando de mulleres ilustres e as lavandeiras e as mariscadoras e toda esta xente, entón, bueno, o título sale de aí tamén, dixen, vou escribir un poemario que se vai chamar As trovadoras silenciadas, porque creo que era necesario e moi importante facerle esta homenaxe a estas mulleres que ao fin do cabo foron o piar da nosa economía, non os esquezamos. E como matriarcas tiveron un papel fundamental na nosa sociedade. O editor do libro, Xavier Romero, tamén tomou a palabra, destacando a importancia da poesía galega e o papel central da muller neste panorama. A poesía, mira, nos nacemos, na editorial nace, a man dun poeta galego pouco coñecido, pero moi importante, que se chamaba Carlos Oroza. Carlos Oroza é probablemente o mellor poeta galego do século XX. Solo escribiu en castelán, pero é moi desconocido, porque a poesía, desgraciadamente, é moi desconocida. Ahora vamos dando pasillos, vamos facendo cousas, hoxe se fallaron en Vigo os premios precisamente internacionais Carlos Oroza, que empezan a coller tamén pois, ese nome que teñen que ter. É dicir, o que quero decir con isto é que todas as publicacións que nos facemos dende Editorial de Vida, nos centramos moito na poesía, e porque realmente creemos que iso é un patrimonio que temos en Galicia que temos que cuidar e non esquecer. Clara Pino tamén subliñou a importancia do traballo de investigación que precedeu a escritura do seu libro. A autora recoñeceu que, máis aló da súa inspiración poética, houve un proceso rigoroso de documentación. Adentrouse no mundo de todas estas mulleres e puido recoller detalles e historias esquecidas. Para mí o primordial era ensalzar a estas mulleres. Ás veces hai poemas durísimos nos que é moi difícil ensalzar. Outros poemas son máis amables, como o caso da Lunceira, esta que ten a súa parte tamén amarga, non? Pero eu quería ensalzalas. Ao final do acto, Clara Pino leu un dos seus poemas, A aleitadora, un dos que máis impactaron aos presentes. A presentación de Trovadoras silenciadas puxo de relevo a importancia de visibilizar as historias desas mulleres esquecidas pola historia, pero tamén de recoñecer o papel fundamental que xogan na construción da nosa identidade cultural.